Durante as excavacións arqueolóxicas soen aparecer restos materiais, entre eles cerámicos, como algúns que temos aquí e outros que saíron na parte máis fonda da sondaxe, e o que facemos é extraelos para o seu posterior procesamento, o seu lavado e o seu análise en laboratorio. A maneira que temos de extraelos ten que ser bastante cuidadosa porque son cerámicas que levan moitos anos enterradas e ás veces poden estar fermentadas, fracturadas, moi humectadas e son bastante delicadas de tratar ás veces. Pois agora que sacamos un pouquiño toda a terra que hai de arredor, o que facemos é extraela, xa se nos moveu, podemos sacar sin moito problema.